Alberto Núñez Feijóo fue anoche el invitado especial de Punto Crítico Galicia, que dirige y modera Santiago Rodríguez. Con motivo de los 2 años de su llegada a la Xunta, en pleno Ecuador del mandato, Feijóo respondió a las preguntas formuladas por el director de la región, José Pastoriza, el de Atlántico Diario, Julio Rodríguez, y el de Santiago Televisión, Juan Fernán, además de contestar a los telespectadores que se pusieron en contacto con el programa a través del correo y de Facebook. Estas fueron algunas de sus respuestas a temas de actualidad. E que a data de hoxe, coa información que teño hoxe, coa experiencia que temos acadado neste Ecuador de legislatura, este goberno está máis preparado para gobernar que o que estaba no día que tomou posesión. Este goberno ten máis experiencia, sabe salir en momentos moi difíciles pola crise económica e pola disminución dos presupostos, como nunca na historia de Galicia se produxera para un goberno que toma posesión, e este goberno está máis compacto, máis sólido, e probablemente este goberno este máis maduro do que estaba cando fai 2 anos tomamos posesión. Hai cousas nun partido no que seguro que hai dirixentes do partido que non están de acordo coas cousas que fai o presidente, pero por un principio de democracia interna o asumen. Do mesmo xeito que eu asumo cousas que podo estar totalmente de acordo ou parcialmente en desacordo con o meu partido, e creo que non ocurre nada por aceptalas. Cuestión distinta é que foran cousas ilegais. Eso é distinto. Ou cuestión distinta é que nós houbéramos roto o pacto antitransfugismo. Lle podo asegurar o 100% que o meu compromiso é ser presidente da Xunta de Galicia e que eu non vou abandonar a presidencia da Xunta de Galicia para formar parte de un posible goberno do presidente Rajoy. Primeira pregunta contestada de forma clara e nítida. Segunda pregunta, se volvo a ser ou non candidato a presidencia da Xunta no ano 2013, esa pregunta eu non a podo contestar. E non a podo contestar por unha razón, porque os que sinalan o candidato do Partido Popular ás eleccións do ano 2013 é o Partido Popular, non é o actual presidente da Xunta.